Bo día e benvidos a un novo vídeo tutorial sobre a aplicación Avalarbox. Este vídeo tratará sobre os arquivos e as carpetas. En el veremos como crealos ou como subilos á aplicación Avalarbox, como editalos e tamén como compartilos. O cal veremos en profundidade é que saberemos que podemos compartir os arquivos e as carpetas de dúas maneiras, mediante ligazón ou con usuarios específicos, e tamén poderemos definir que permisos terán as persoas que teñen acceso a ditos arquivos e as carpetas. Por exemplo, se queremos que poidan editar ou non o arquivo, ou que poidan descargalo ou non. Ben, o primeiro que temos que facer é iniciar sesión na aplicación Avalarbox. E unha vez dentro, temos que facer clic aquí, en Ficheiros, para acceder aos nosos arquivos e carpetas. Existen dúas maneiras de subir ou crear carpetas e arquivos en Avalarbox. A primeira opción sería facendo clic aquí no máis, que podo observar que ábrese outras opcións. A primeira opción, enviar ficheiro, permitiría subir un ficheiro, un arquivo ou unha carpeta que eu teña no ordenador á aplicación de Avalarbox. Basicamente, se eu fago clic aquí, podo observar que se abriría o explorador de arquivos de Windows e tería que seleccionar o que eu quera subir. Esta opción crearía unha nova carpeta en Avalarbox. Esta opción crearía un documento de texto de tipo Word ou LibreOffice Writer. Esta opción crearía un documento de tipo de folla de cálculo, como Excel ou Calc. Esta opción crearía un documento de tipo presentación, como PowerPoint. Eu tamén podería subir arquivos e carpetas a Avalarbox abrindo o explorador de arquivos do meu ordenador e simplemente arrastrando o arquivo ou carpeta que quera subir hacia a aplicación Avalarbox. Se o arrastro hacia unha carpeta, o arquivo subiríase no interior destas carpetas e se o arrastro fora, subiríase fora. Vedes, xa estaría subido este arquivo. Agora vou vos ensinar como editar e crear arquivos e carpetas. Entón, estas probas as realizarei dentro desta carpeta. Para entrar nela, simplemente teño que facer clic nela. E agora, se eu quisera crear unha nova carpeta, tería que facer clic no máis e seleccionar a opción de novo caltafol. Agora tería que introducir o nome desta nova carpeta. E se eu quisera crear, por exemplo, un documento de texto tipo Writer ou Word, tería que seleccionar esta opción, novo documento. E agora introduciría o nome. O primeiro que se abre, unha vez creo o arquivo, sería o editor online de Avalarbox. A veces falla. Entón, se dá un erro, debería de pechalo aquí e logo, se o volvo a abrir, xa se abriría correctamente o editor. Podo ver que teño moitas opcións de formato, de justificación de texto, de enumeración, etc. Para gardar podería facer clic aquí, aínda que se garda automáticamente, imprimir e incluso podería, por exemplo, aquí en descargar como, pois descargar o documento de texto en outros formatos como en docx ou en PDF. E por suposto eu xa podería comezar a escribir no documento, por exemplo. E podería, pois, por exemplo, introducir unha táboa, cambiar o formato, etc. Voulle dar a pechar agora sen darlle a gardar, saberedes como se garda automáticamente. E agora, se volvo a abrir este documento, podo observar que os cambios foron almacenados. Se eu aquí onde pon última modificación, tamén podería acceder ás últimas versións do documento. Se me descargo aquí, esta versión debería estar en branco porque é a primeira de todas, basicamente. Isto é útil se eu quero, se realizo algún cambio que non quero conservar,
xa non lle podo dar aquí a desfacer, pois podería acceder a unha versión do documento anterior. Aquí descargouse, pero se a quixera ter en Avalarbox simplemente tería que volver a subila. Agora vou crear un documento de tipo de folla de cálculo para que podades observar que non é moi diferente a Calc. Volve fallar o editor, pecho, volvo a abrir e xa podería comezar a escribir os meus datos e as miñas fórmulas. E xa estaría. No momento de editar arquivos con Avalarbox tedes que ter un especial coidado, por exemplo, se ese arquivo foi creado en Word e subido a Avalarbox posteriormente, porque se ese arquivo é un arquivo complexo, por exemplo, ten táboas, moitas imaxes, índices automáticos, referencias, etc. O mellor, algunhas cosas podrían moverse ou incluso deixar de funcionar. Nese caso, se necesitades editalo dende a nube, dende Avalarbox, eu o que recomendo é simplemente facer unha copia dese arquivo por se acaso, para non modificalo. Para facer unha copia, poderíades facer clic dereito no arquivo ou facer clic nestes 3 puntos, darlle posteriormente a mover o copiar, seleccionades a carpeta na que queredes copiar o arquivo e aquí, en copiar, e xa estaría unha copia creada. A partir de aí poderíades abrir o arquivo sen ningún perigo, xa que se algo se modifica, pois simplemente se estaría modificando a copia e non o arquivo original. Os arquivos e as carpetas poden ser compartidas de dúas maneiras diferentes. A primeira sería mediante ligazón, que basicamente eu crearía unha ligazón, a compartiría, por exemplo, a través da aula virtual, da página web do centro, polo correo, etc. E as persoas que teñen acceso a esta ligazón pois poderían ter acceso a ese arquivo e a esa carpeta, basicamente. Veremos tamén que eu podo xestionar que permisos outorga esta ligazón, é dicir, se eu quero que a ligazón outorgue permisos, por exemplo, de edición da carpeta ou do arquivo ou uso de visualización, por exemplo. A segunda opción para compartir sería mediante usuario. Aquí xa non existiría unha ligazón que leve ao arquivo e carpeta, senón que aquí tería que indicar o usuario concreto co que eu quero compartir dito arquivo ou carpeta. Por exemplo, o podería indicar escribindo o seu correo corporativo. O problema que ten esta opción de compartir arquivos e carpetas é que só poderíamos compartilos con persoas que teñen conta en Avalarbox. A vantaxe, sen embargo, é que aquí só terían acceso aos arquivos e carpetas as persoas que eu indico. Sen embargo, se eu comparto con ligazón, poderían ter acceso outras persoas se esta ligazón, por exemplo, se filtra. Tamén veremos que tamén existen diferenzas entre os permisos dispoñibles ao compartir mediante usuario ou mediante ligazón. Entón, se eu quixera compartir un arquivo, tería que primeiro iniciar sesión en Avalarbox e logo buscar o arquivo que quero compartir. Despois tería que facer clic neste icono, no icono de compartir. Neste exemplo vou compartir este documento tipo Writer. E agora podo observar que se abren as opcións de compartir. Neste punto eu podería compartir o arquivo de dúas maneiras diferentes. Mediante nome do usuario, tería que escribir neste recado o nome ou correo das persoas coas que quero compartir o arquivo, ou mediante ligazón. Primeiro vou explicar todas as opcións que temos ao compartir un arquivo mediante ligazón e despois explicarei as opcións que temos ao compartir un arquivo mediante o usuario. Un arquivo compartido mediante ligazón pode ser tamén compartido mediante o usuario, é dicir, pode estar compartido de varias maneiras diferentes ao mesmo tempo.
Entón, para crear unha nova ligazón e compartir así o arquivo, teria que facer clic aquí no máis. Cando fago clic no máis, a ligazón a este arquivo xa está creada. Ademais, se copia no portapapeis. Se eu quixera volver a copiala porque a perdín ou o que sexa, simplemente teria que volver a facer clic nas opcións de compartir o arquivo e clic aquí en copiar no portapapeis. Esa estaría copiando a ligazón. Logo sería pegala pois na web do centro, nun correo, na aula virtual, o que sexa. Para modificar os permisos que a ligazón outorga aos usuarios que a reciben, teria que facer clic aquí nos 3 puntos de axustes. E aquí podo observar que podo habilitar ou deshabilitar varios permisos. Por exemplo, o permiso de edición. Se eu o habilito, as persoas que reciban esta ligazón poderán editar este arquivo. Eles non editarían unha copia do arquivo, eles editan o arquivo que está alosado no meu servidor, na miña conta de Avalarbox. Con esta opción, simplemente evitarías que os usuarios poidan descargar o arquivo. Só poderían visualizalo, por exemplo. Non lle aparecería un botón de descarga. Con esta opción, simplemente poderíase establecer unha contrasinal, o que aumentaría un pouco a seguridade. Esta opción permite establecer unha data de caducidade. Seleccionaría unha data e a partir desa data a ligazón deixaría de funcionar. Esta opción é moi útil porque eu podería, por exemplo, compartir un arquivo co alumnado e aquí establecería como data o final de curso e xa non me teño que preocupar ao final de curso de despois pois ter que deixar de compartir o arquivo, non, xa se realizaría automáticamente con esta opción indicando a data de caducidade. Aquí sería para deixar de compartir e aquí sería para engadir outra ligazón. É dicir, podería ter varias ligazóns que levan ao mesmo arquivo, as ligazóns serían diferentes e cada ligazón podería tener distintos permisos. Esta é unha das grandes utilidades que ten Avalarbox e que non ten outras aplicacións similares como pode ser Google Drive. Ademais, tamén podemos observar que Avalarbox tamén ten moitas máis opcións de compartir. É dicir, un arquivo pode ser compartido mediante varias ligazóns con diferentes permisos cada unha e ademais en cada ligazón pode establecer máis permisos que nesas outras aplicacións. Isto é útil? Sí. Agora os poño un exemplo. Vale. Agora o que vou facer é, por exemplo, teño este arquivo coa primeira ligazón creada, a copio, e podo observar que non ten permiso de edición, si de descarga, non ten contrasinal, nin data, nin nada. Entón, vou abrir un navegador no que eu non teño iniciada a sesión de Avalarbox. E vou copiar a ligazón na barra de búsqueda. Podo observar que xa teño acceso ao arquivo e ademais podo descargalo aquí, pero non podo editalo, non se abre o editor. Vou pechar. Se agora en axustes permito a edición e pego a mesma ligazón, podo observar que o primeiro que me pregunta é un alias, para que quede como unha especie de rexistro de quen editou o arquivo. E agora si se abre o editor e podería escribir neste arquivo. Eu podo editalo, como vedes, sen ter conta de Avalarbox. Eu non estou agora mesmo, non teño a edición iniciada en Avalarbox neste navegador. Agora mesmo son unha persoa que ten a ligazón e ao acceder ao arquivo simplemente indiquei no alias que me chamo Manolito. Vou guardar estes cambios, vou pechar
E agora, dende a miña conta, vou abrilo. Xa veredes como os cambios foron realizados no arquivo que eu teño alosado na miña conta de Avalarbox. Aquí estarían. Estos foron os cambios realizados. Para que pode ser útil permitir a edición do arquivo? Pois, por exemplo, se temos un traballo colaborativo con outros docentes, ou incluso se eu quero que varios alumnos traballen nun mesmo arquivo, pois eu podería alosar un arquivo na miña conta de Avalarbox e compartir esta ligazón con permiso de edición cos meus alumnos. Por que? Porque este permiso de edición permite que varias persoas estean editando o arquivo en tempo real ao mesmo tempo. Vou vos por un exemplo abrindo o arquivo en dous navegadores diferentes nos que eu non teño iniciada a sesión en Avalarbox e simplemente accederei ao arquivo a través desta ligazón que ten permiso de edición. Entón, nun caso o alumno vai ser Manolito e noutro caso o alumno vai ser María. Entón, agora xa accedín ao arquivo con dous usuarios diferentes. A esquerda teño a Manolito e a dereita a María. E podo observar que eu se edito con Manolito, estes cambios tamén se aparecen en tempo real no arquivo que está vendo María e viceversa. Se eu agora escribo con María, vou eliminar a selección, os cambios tamén se ven no arquivo que ten Manolito. Ao final, as dúas persoas están editando o mesmo documento ao mesmo tempo. A veces dá un erro ao principio, se dúas persoas acceden xusto ao mesmo tempo, simplemente sería cuestión de actualizar e xa está. Tamén hai un máximo de persoas que poden editar o arquivo ao mesmo tempo. Creo que non hai un máximo oficial, pero a partir de 4 ou 3 persoas podería empezar a dar erro. Pero bueno, isto ten unha gran utilidade. Podrían estar realizando un traballo en conxunto varios alumnos e alumnas ao mesmo tempo, por exemplo. Ou tamén poderían compartir un traballo entre varias persoas e simplemente cada unha o iría editando cando poida e accedería a él para realizar eses cambios. Non teñen nese caso que estar conectados ao mesmo tempo. Ben, para subir a ligazón á aula virtual simplemente tería que copiar esta ligazón. Vou á aula virtual, activo edición, engado unha actividade do recurso e busco a opción que pon URL, que está aquí. E agora, neste caso, neste campo onde pon URL externo, copiaría o link. E non me podría, pois, o que quero que aparezca. Por exemplo, traballo colaborativo. E gardo. Entón, agora as persoas que fagan clic aquí simplemente accederían a esa ligazón. Vedes? Xa accedí ao arquivo e con permiso de edición, como foi establecido. Ademais, unha das vantaxes que ten Avalarbox ao compartir arquivos mediante ligazón é que eu podo crear distintas ligazóns con distintos permisos. Isto pode ser útil, por exemplo, no caso de que eu teña un arquivo que quero compartir co alumnado e co profesorado, por exemplo, eu só quero concederlle permiso de edición ao profesorado. Pois é tan simple como crear dúas ligazóns, como fixen antes. Nunha permitiría a edición e na outra
que aquí están os asustes, pois non a permitiría, como está neste caso. Ao profesorado compartiría esta ligazón, tería que copiarla aquí, e ao alumnado esta outra, que sería facer clic aquí. Agora estaría pegada a ligazón que só ten permiso de lectura. Pódense distinguir dende aquí, se houbo asustes da ligazón, podo escribir unha etiqueta. Por exemplo, escribo edición, e xa estaría aquí indicándome que esta ligazón ten permiso de edición, pero porque o escribín eu. E aquí, pois, lectura. Un exemplo de uso desta utilidade sería o compartir un calendario dos exames e probas presenciais do ciclo. Neste caso, eu creei un documento que lle chamei calendario exames e probas presenciais e quero compartir ese documento primeiro co profesorado para que vayan editando os exames e probas presenciais do ciclo e indiquen as datas. E tamén quero compartir o calendario co alumnado para que poidan consultar, se teñen algunha dúbida, estas datas das probas. Entón, terei que crear dous enlaces neste caso. Un enlace que compartirei co profesorado e que terá permiso de edición, que sería esta ligazón, e vedes que aquí indiquei que teña permiso de edición. Tamén indiquei a data de caducidade ao final do curso, basicamente. E tería que crear outra ligazón que compartirei co alumnado, que basicamente só terá data de caducidade, só ten permiso de lectura, non ten permiso de edición neste caso. Para compartir este calendario co equipo docente e co alumnado, basicamente o que fixen foi no curso da aula virtual de FP Distancia de Titoría, que neste curso estamos matriculados o equipo docente como profesores e o alumnado como alumnos, pois simplemente engadín os dous enlaces que indiquei anteriormente. O enlace que ten permisos de edición estaría agochado para o estudantado, entón isto só podería velo o profesorado, e aquí está a ligazón que xa podería ver o alumnado. Entón, se eu fago clic aquí nesta ligazón que só pode ver os profesores e profesoras, podo observarlo que se abre o editor e poderían indicarse, cada profesor podería indicar as datas do exames e das probas presenciais. Sen embargo, o alumnado só podería facer clic nesta ligazón e non podería editar as datas, só podería consultalas. Se eu quisera compartir un arquivo con usuarios específicos, tería que facer clic en compartir e agora escribir aquí os usuarios cos que eu os quero compartir. Isto vou ocultalo por privacidade. E unha vez feito isto, eu podería darlle aquí aos 3 puntos para determinar que permisos lle concedo ao usuario en específico. Eu podo definir os permisos que ten cada usuario en concreto. Entón, podería aquí, outra vez, permitir a edición do arquivo ou non, ou só a lectura. Podo indicar se quero que o usuario poida compartir ou non o arquivo, data de caducidade e tamén, por suposto, deixar de compartir. Entón, agora vamos ver como compartir carpetas. O proceso é similar a compartir arquivos, aínda que imos ver que os permisos cambian lixeiramente. Ademais, según o que nos interese, pode ser útil compartir unha carpeta ou un arquivo. Por suposto, se eu comparto unha carpeta, pois estaríalle concedendo acceso a esa carpeta e a todo o que hai dentro dela, aos usuarios cos que eu a comparto. Sen embargo, se eu comparto un arquivo, pois eu estaríalle concedendo acceso a ese arquivo en concreto. Entón, para compartir carpetas, teríamos que facer clic aquí, tamén. E, por exemplo, se eu quisera compartir mediante ligazón, pois tamén non máis para creala. E aquí para establecer os asustes. O primeiro que podo ver
é que teño diferentes permisos aos que tiña cando compartía un arquivo. O primeiro que podo seleccionar se a carpeta é só de lectura, é dicir, as persoas que reciban esa ligazón que dá acceso a esta carpeta únicamente poderían abrir os arquivos paralelos, pero non poderían editar nada, nin subir novos documentos á carpeta, nin eliminar arquivos, etc. Só poderían ver o que hai. Neste caso, sí que as persoas que teñen a ligazón que dá acceso a esta carpeta poderían subir arquivos e tamén editar os existentes. En este caso, únicamente poderían enviar arquivos. Ademais, unha vantaxe que ten esta opción é que os usuarios non poderían ver o que hai no interior desta carpeta, é dicir, só poderían enviar arquivos, pero non ver o que hai no interior. Isto tamén sería para permitir a descarga ou non, contrasinal, data de caducidade, deixar de compartir e tamén engadir outra ligazón, por se eu quero ter distintas ligazóns. Vou vos ensinar, por exemplo, que pasa se eu selecciono esta opción de soltar ficheiros. Copio a ligazón e agora vou abrir un buscador no que eu non teño iniciada a sesión de AvalArbox e pego esta ligazón no buscador. Vedes, eu non podo ver o que hai dentro da carpeta, só podo arrastrar e soltar arquivos que se subirán á carpeta, ou facer clic aquí, se abriría o explorador e podería seleccionar o arquivo que eu quero subir. Por exemplo, neste caso, selecciono este arquivo. Agora este arquivo estaría subido na carpeta. Entón, se volvo á miña sesión de AvalArbox e eu abro a carpeta que acabo de compartir, podo ver que este arquivo está aquí. Por qué? Porque o subiu a persoa co que compartín esta ligazón. Agora vou vos ensinar que vería unha persoa que, por exemplo, só ten permiso de lectura da carpeta. Imos ver que neste caso podería ver os arquivos que hai dentro dela, pero non podería editar nin subir nada. Vou abrir un navegador, copio a ligazón e vedes que aparece o que hai dentro da carpeta. Podo abrir, por exemplo, este arquivo, pero non pode editarlo, só podería velo. Se eu quixera compartir unha carpeta con usuarios específicos, o proceso se realizaría da mesma maneira que o compartir arquivos. Tería que escribir aquí o usuario co que eu quero compartir a carpeta. Isto. Unha vez feito isto, pois eu podería aquí seleccionar os permisos que ten ese usuario en específico. Por exemplo, podería permitir a edición ou non dos arquivos que dentro desa carpeta, a creación, que isto basicamente permitiría a persoa subir novos arquivos á carpeta, a eliminación, que sería permitir que esa persoa poida eliminar arquivos desa carpeta, volver compartir a carpeta e tamén data de caducidade. Se eu, por exemplo, imaginade que eu teño unha carpeta que quero compartir con varios profesores e profesoras e simplemente, por seguridade, non quero que poidan editar nin eliminar estes arquivos, pero tamén me interesa que poidan subir arquivos a esta carpeta, polo motivo que sexa. Pois eu podería, por exemplo, seleccionar estas opcións. Permitiría a creación para que esas persoas poidan subir arquivos ás carpetas, pero non permitiría nin a edición nin a eliminación. Olvidouseme comentar que, cando compartimos arquivos e carpetas con usuarios específicos, non temos que andar enviando ligazóns, nin mensaxes, nin nada. Simplemente o que ocorrerá é que ese arquivo e carpeta lle aparecerá ao usuario no seu AvalArbox, concretamente dentro da súa carpeta principal de AvalArbox, na carpeta de inicio, digamos. Aínda que ese arquivo e carpeta realmente é o que está na miña conta de AvalArbox. Entón, se ese usuario realiza algunha modificación porque ten permisos, esas modificacións tamén aparecerían reflexadas
por suposto, na miña carpeta ou arquivo. Como conclusión, dicir que Avalarbox ten moitas opcións á hora de compartir arquivos e carpetas, e ademais algunhas destas opcións que ten e que outras aplicacións similares como Google Drive non son ou poden ser de especial interese para o profesorado. Por exemplo, o da data de caducidade, o de ter distintas ligazóns, como comentei no exemplo anterior, con diferentes permisos cada unha, ou incluso no caso das carpetas que só permiten a subida de arquivos pero non a lectura dos arquivos que hai no interior, podería ser útil, por exemplo, para a entrega de tarefas incluso, para crear unha carpeta na que o alumnado, por exemplo, poida entregar arquivos, as súas tarefas, traballos, o que sexa, pero non poida ver o que hai no interior, o que xa hai entregado.